Ola, Hola. boa tarde. Estamos aquí Madialevo e Wondi Cherry, unha vez máis. Un martes, iba a dicir un martes, un xoves máis. Xogando o GeoGuessr. Estamos aquí, Wondi Cherry. Andas por aí, Wondi Cherry? Estás por aí, Wondi Cherry? A ver que ponga aí Wondi Cherry. Está Wondi Cherry. Pois xa estamos aquí dous. Se está Madialevo e Wondi Cherry, podemos comezar. Que vas facer? No, quería más colores. No, dalle para atrás. Hi, what's up? Hello. Kiss Missy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. We are going to play ChatGuessr, but some maps that are related to a part of Spain. So they are maps that are not world maps, just a part of Spain, the northwest of Spain. So maybe it's too focused on a region, and maybe not so joyful. I love it. That's a great game. Well, once you discover the GeoGuessr, it's a great game. It's a great experience, and maybe the reason to be in Twitch, at least for me. Empezamos no primeiro mapa, vale? E hoxe, como dicíamos un pouco, o directo vai un poquinho o tema educativo, porque empezou o curso en primaria e onte empezou o curso en secundaria. Temos aquí a Wondi Cherry, que empezou o outro día, sí? Empezaches en primaria, terceiro de primaria, e onte empezaron os de secundaria. Entón, creo que esta semana e este mes de setembro é o mes no que se fala máis das escolas. Ten cuidado con Cherry, non golpes o micro, senón é molesto. Eu xa empecé o 1. Empezaches o Celga 1. Como o Celga 1, sí? En 0,3. Claro, o Celga 1 non. Empezaches en 0,3. Amigo. Esa é a etapa máis importante de todas, o día 1, claro. O día 1 empezaches ti, bueno, sí, vale, perfecto, non te entendía, claro. O día 1 de setembro que empezamos a escola infantil de 0,3, claro. Porque é o primeiro ciclo de infantil. Despois ven o segundo ciclo. E que tal? Que tal o comezo? Os comezos a veces poden ser: boa tarde, Gamer, que tal? Saúdos para o Brasil. Encantado de que veñades por aquí. Repolete, Gamer, xente que tamén chega nova. Os pais cada vez peor. Si, a verdade é que entre os pais hai tamén moitísimas diferenzas. Hai todo tipo de familias, non? E tamén a aventura esta de cando entras dentro dos grupos de WhatsApp de pais, cando tens un fillo, bueno, atopas todo tipo de xente. É unha cousa un pouco así especial, curiosa, non? A relación a veces se establece con outros pais. Tes algo en común, que realmente os fillos comparten aula, pero despois moitas veces o mellor non atopas nada en común realmente. Pero bueno, a cousa que tes en común é suficiente como para xuntarse en situacións, que si festas de cumpleanos, que si, bueno, as cousas que van pasando ao longo dos anos, non? Teño e levo 4 anos escapando deles. Bueno, eu aí sí que son un poquinho egoísta, e máis ben é a muller a que anda dentro do grupo de WhatsApp. Eu estou aí un poquinho a marxe. Ademais que no meu caso mestúrase o de ser mestre e o de andar polo medio. Bendita pandemia, pois coincido tamén. É a parte, unha das cousas boas que tivo isto é, pois eso, a veces compromisos deses que non gustan moito, pois bueno, tes a senda máis liberada, realmente. É certo. Cando remate isto, volverá á senda anterior. Cando te metes niso, das sendas dos compromisos, é complicado.
Boa tarde, Gio, que tal? Que tal? Que tal, como andamos? Aquí en Vilanova, bueno, Vilagarcía, Vilanova, hoxe é festivo, é festa local. Aquí non tivemos escola hoxe en Vilanova, que é o San Cibrao, o San Cibrán, e así que estamos de vacances por este día. Mañá xa volvemos. Ben, volvendo ao que quería facer hoxe. Hoxe quería facer, igual que fixen outros días, de mapas de outros temas, hoxe quería probar un mapa que estiven facendo de escolas galegas, de escolas de infantil, de primaria, de secundaria. Algunhas son un pouco difíciles, porque realmente están situadas nos lugares que a mellor non se descoñecemos. Ao final, coñecemos un pouco as escolas que temos na nosa contorna, e a veces ni siquiera iso. Hombre, que tal? Que chera papá? Que tal? Boas, volve a fantasía, volve o que ser, sí. A fantasía esta do xogo este que nos ten un pouquiño entretidos coa mente posta nestas cousas. Así que, bueno, imos aproveitar para desconectar de outros temas, e se o Jogueser axuda, a min axudoume realmente neste ano a desconectar de outras cousas. Sí, vai ser un pouco, quizás un pouco difícil, pero bueno, podemos, a mellor polo entorno, se é moi urbano, ou se é de costa, a mellor, bueno, hai pistas. Vou ir xa directamente ao mapa para non tervos aí máis tempo. Mapa de escolas galegas, creo que puse unhas 150, creo que cheguei a poñer. Escolas galegas, sí, aquí o temos. Escolas galegas, digo, escolas públicas de Galiza, infantil, escolas de educación infantil, CEIPs, que son os colexios de educación infantil e primaria, os CEPs, que son solamente de primaria, CPI, que son os integrados, estes macrocentros que hoxe en día xa non se fan, pero que houve unha época que se fixeron moitos. IES, secundaria, tamén de formación profesional, escolas de idiomas, bueno, en total 150 localizacións. A lo mejor está el mío. Pode estar, seguramente está o teu. E a mellor está incluso o de algún dos que están no chat, ou alguén que fora a esa escola, ou teña un fillo nesa escola. Pero bueno, 150 é unha parte, porque en Galicia hai moitísimo máis de 150. Hai 100.000. 100.000 non creo que haxa, pero 1.000 creo que os hai. Número non existe. Bueno, máis ou menos. Imos darlle. Empezamos aquí. Bueno, este comezo creo que fácil, verdad? Porque aquí sí que hai pistas. Estamos justo na entrada do IES, precisamente, IES. Pode valernos incluso a localización, o entorno, a área de estacionamento, temos por aquí algunhas pintadas, e temos as bandeiras, a bandeira da Unión Europea, de España, de Galiza. Así que aquí sí que podemos marcar. Pondicherry tamén podes marcar, e os demais, se queredes, a sabedes que tedes aí. Escolas abertas hoxe ou históricas. Os de agora, este mapa é de escolas abertas hoxe. Depois teño outro que imos mirar, que é o de escolas históricas, as escolas indianas, que estivemos aí falando un poquinho no Twitter. Pensache na escola que me dixera da escola na Ribeira Sacra, certo? Acordaste de eso que comentamos, ali en Chandresa, no concello de Parada de Sil. Moi ben, a ver, pois estaría fantástico. Eu tamén trato de facer así mapas en Jogueser que sexan, pois eso, de algún tema. Outro día facíamos do Celta, teño algúns mapas máis, e de vez en cando van saindo ideas novas, non? E pensei, bueno, estamos no mes de setembro, un mes que ten que ver un pouco coa educación, que é o arranque do curso, e parecía tamén interesante isto das escolas. Este mapa sería interesante tamén para mellor para os mestres, que algúns mestres que pasamos por moitos colexios, tamén temos a veces lembranzas. Eu facendo o mapa recordei algúns dos colexios polos que pasei de mestre, que xa foron bastantes. Moi ben, aí Gio, a que chera papá, Susto, a pouquiños metros. Non vos dá 5K, pero bueno, estades moi cerca. Non dá o 5K porque no mapa de restringido a Galicia pois é máis complicado. Yo lejísimos de 5K. Vale, moi ben. Bueno, creo que non teño posto temporizador nin nada, pero podo pechar. E imos ir a Mugardos. Mugardos, que non é unha zona que tampouco coñezo moito, pero na zona de Ferrol, Mugardos, por aquí. E o IES, tampouco, aquí está, IES, bueno, é fácil de atopar, non? IES, vamos poner por aquí cerca, máis ou menos, IES de Mugardos.
E por aí estábamos todos, non? Instituto de Ensino Secundario de Mugardos, na ría de Ferrol. Mima, porque a donde me fui yo. Onde fuches, Gondicherri? A ver, que marcou Gondicherri? Gondicherri, que chaches? Ah, bueno. Aquí, a Vilagarcía. Bueno, fuches un concesionario. Vilanova. Vilanova non é, estou en Vilagarcía. Es que se pareció un montón. Hombre, está moi cerca. Sí. É que Gondicherri ainda non coñece... Nunca fuches a Mugardos, non? Como no fui nunca, Claro, yo que sé dónde poner. é certo. Segundo sitio, segundo lugar, este é un centro integrado de formación profesional. Aquí a pista mellor é o nome. E algunha pista incluso máis, o de buso. CIF da Xunqueira. A Xunqueira, Gondicherri. Imos ver o contorno. Bueno, estamos nun sitio urbano, creo que está tamén moi fácil de identificar por o lugar. Aí parece unha ponte. Podes botar unha ollada a Gondicherri, que este sitio sí que estiveches. Sí, aquí sí que estiveches máis dunha vez. Marcaches a 30 kilómetros. Ya me equivoqué sin querer. Quería borrarlo. Aí ao fondo vese uns focos que poden ser dun estadio. Xa vos digo que é un campo de fútbol que hai aí. Está tamén unha zona escolar na que hai moitas... Hai centros de primaria, escola de idiomas, centro de formación e recursos para o profesorado. Así que, bueno, é un lugar tamén para os galegos, sobre todo se son mestres, moi coñecido. Moi boas, Miguel, que tal? Como andamos? Estamos aquí xogando un mapa de escolas galegas. A mellor tamén sai as escolas de Mazaricos, que creo que algunha tamén está colocada no mapa. Creo que puxen algunha de Mazaricos. Traté de poñer 150, hai 150 variadas de moitos lugares. E ben, se quere probar aí Miguel, que tamén entrou, creo que tamén ten un enlace para o mapa. Esperamos por Miguel, que marque que lugar é este. Centro Integrado de Formación Profesional. Creo que é un modelo novo, bueno, recente, polo menos, de centros. Isto sí que non controlo tanto, porque o meu é a primaria, pero últimamente estánse abrindo este tipo de centros. Ou cambiando centros que teñan outra denominación e agora teñen a denominación de Centro Integrado. Como se xoga? Mira, é moi fácil, Miguel. Se fas clic nese enlace, o que tes é un mapa. Aparece un mapa do mundo. Nese mapa, o que tens que facer é aproximar o lugar no que pensas que foi feita esta imaxe, facer clic no lugar que ti penses. No momento que fas clic, vaiche quedar pegado no portapapéis do ordenador a dirección. Esa o tes aí. Moi ben, perfecto, Miguel, exacto. Pois o compartes aquí, porque é un susurro. Aí estamos. Moi ben. Fenomenal, perfecto. Pechamos. E como vos dicía, están saindo, Gondicherri, calma, están saindo lugares bastante coñecidos dentro do que cabe. Pontevedra, isto é aquí, o que se ve ao fondo é o campo de Pasarón, o campo do Pontevedra, e aquí hai varios institutos, centro de integrado, pois máis ou menos por aquí, por aí máis ou menos, aproximadamente. Por aí andamos todos. Así que primeiro saí un Mugardos, segundo lugar Pontevedra, e agora imos a outro sitio que ao mellor non é tan fácil. Pois é bonito e curioso que buscando as imaxes, porque moitas veces estas imaxes son sacadas nas entradas e nas saídas das escolas, entón captan moi ben o ambiente do día a día nun colexio, non? Os autobuses, aí están os condutores aí. Isto notase que é a etapa antes do COVID, non? Aí todos aí charlando. Parece que antes de COVID, sí. E aquí temos a cousa que cando puxen lembrei que era unha cousa chula. Unha escola que ten aquí como un mural bastante chamativo. Agora, a ver se atopamos algunha pista que nos axude. Aí apenas podemos ver nada. O edificio é curioso. Non coñezo outra escola que teña este aspecto.
parece unha escola de primaria, infantil, primaria. A ver se aquí temos algunha pista. Creo que aí sí que se ve algo. Monticherri, aí ves algo? Sí, algún cole. Que pon, pero pos aí letras aí. Apreciase aí algo. E a ver se temos algunha máis. Aquí xa non tanto. Vou seguir mirando 360 por aquí. Tamén temos algo de pista aí. Deixo tamén esa pista que axuda. É certo, moi ben. Vese aí, Concello de Cerdedo, parece que pon, verdade? Concello de Cerdedo. Agora tamén, onde está ese concello? Habrá que situalo aí no mapa. Os que entrades, se queredes probar, xa sabedes, entrades no enlace, podo vos compartir o enlace do mapa. Tedes que tratar de aproximar o máximo posible. Nesa ligazón aparece vos o mapa do mundo. Marcades no lugar que pensades que é este colexio, esta escola. Esta escola. E despois pegades aquí o Map. Moi gracioso, Monticherri. Lo que sea. Cerdedo, menos mal que eu estaba buscando Cerquido. Estaba buscando Cerquido. Pois non sei onde queda Cerquido. Cerdedo sí, pero Cerquido nin idea. Bueno, Miguel xa atopou o sitio, Pusquis tamén, aquí cheira papá tamén. Fostes acercando exactamente o sitio. Aún así Cerdedo, Cerceda, Cerdeda. Si é verdade que hai bastantes topónimos que son semellantes, non? Cerquido de Abaixo en Porriño. É ben chungo iso, sí. Pois Cerquido de Abaixo en Porriño non coñecía. É dicir, hai unha parroquia en Porriño ou un lugar que se chama así. 0 puntos. Moi ben, 0 puntos porque, jolín, Monticherri, fuches fora de Galicia, No. Son escolas, sí, no, 16.000 kilómetros, pero aínda está en Galicia. Mellor pode ser Galicia a quinta provincia, pero non che dá o stric. A lo mejor que puse las Islas Canarias. Cerceda, claro, porque tamén hai Cerceda. Que Gamber, que é verdade que o topónimo leva un pouco a confusión, hai varios lugares. E Cerceda tamén aparece no mapa, así que sí, é correcto para Gamber, ten un mérito tremendo, non? E Cerdeña. Moi ben. Ten mérito, non? Desde Brasil, xa ir a este detalle da toponimia galega das parroquias e dos concellos galegos, que son máis de 300. Cando dixe a xente de outras partes do Estado español que hai máis de 300 concellos en Galicia, a veces quedan sorprendidos, porque non pensan que hai tantos. Pecho, porque creo que xa estades todos. Cerdedo, coñecido un pouco para os de Ourense porque está na estrada de Ourense-Pontevedra. Entón, se non me confundo, non? Cerdedo está aquí. Na estrada, que eu teño feito moitísimas veces esta estrada, lógicamente. Sendo de Ourense e vivindo na provincia de Pontevedra, antes facía máis que agora. Supoño que será este, máis ten o aspecto, non? Por aquí, máis ou menos, será o colexio público este San Xoán Bautista. E por aí andábamos todos. Sí, menos yo. Vale, Mugardos, Pontevedra, Cerdedo. Menos yo, que me A fui... ver, onde fuches ti? A ver, imos ver onde Monticherri, onde marcou, porque Monticherri foise un poquinho... Salí de Galicia. Aquí algúns que tamén, bueno, estás dentro de Galicia. Gamber, claro, Gamber, o que dicía de Cerceda, que dixo antes, claro. Gio foi un pouco máis cara a Pontevedra. E Monticherri... Vai onde lle gusta el. Bueno, Australia. Está ben. Porque... Pero, bueno, é un mapa de Galicia, é Monticherri. Uy, esto ya sé cuál es. Sí. Ya sé cuál es. Cuarto lugar, colexio. ¿Dónde están las islas? Aí apreciase algo. Ponle aí para que o vexades, que teñades tempo de ver que pode ser. Si non marcou Xapón, novidades, hai un avance. Sempre marca Xapón. O bote a veces falla así un pouco de... Hai máis concellos en Galicia que no resto de España. Eso non o sabía. Hai máis concellos en Galicia que no resto de España todo xunto. Claro, que... Hai escolas do Concello de Ríos. Pois non o sei se puxen algunha. Pode que sí, por lo menos pola zona sí. Vale, vou seguir mirando, que solamente pues, puxen aquí esa pista. Bueno, vese que é un sitio urbano tamén. Localización urbana, están saindo prácticamente todos en zona urbana.
ou semiurbana, ou notase destas zonas que se foron urbanizando nas últimas décadas, non? Aí temos un letreiro, un cartel. E, bueno, parece que está tamén nunha subida, está nunha zona bastante elevada. Non encuentro as Islas Canarias. Pois, pero non che fan falta as Illas Canarias agora, non? Que isto é Canarias. Isto é Canarias. Claro, tamén pode suceder iso, non? O Concello é unha boa pista, pero hai concellos que teñen varios colexios, claro. Fedellux foi máis próximo, así que quedou aí sustos, atopou o lugar. Concello, mira, ponchoche aí, Gamer, se che amplío, se non digo, aí pon Concello de Lalín, apréciese aí que pon Lalín. E no mapa de Galicia, bueno, é relativamente fácil de atopar porque sabes que dentro dos estándares da poboación de Galicia, pois é un lugar mediano, non é grande, pero tampouco é dos pequenos. Sí, ya está. Lalín, coñeces aí, bueno, atopáchelo. Moi ben. Outra vez, pero máis lejos. Pondicherry, 15.000 kilómetros. Pondicherry sigue en Oceanía. No? Igual a liña 10ª cidade de Galicia ou algo así, claro, pode ser, non? Pode ser, seguramente, se non está por aí no 10º, pois máis ou menos, sí. Despois das 7 chamadas grandes cidades, que é un pouco generoso o termo, depois están, precisamente, aquí falase moito, eu estou en Vilagarcía e sempre se fala de Oitava, con Narón, sempre esta cousa de si Narón ou Vilagarcía, e despois, bueno, Lalín estará tamén pouco despois. Lalín, provincia Sá. Pontevedra. Estamos a cos de Pontevedra, Vigo, a loita tradicional. Moi ben. Bueno, mira, que coincidencia, San. Apareceches e apareceu Lalín. Así que parece que estaba pensado para que apareceras ti. Ten que ser un pouco máis alá, contando Arteis, Oleiros, alrededor de Vigo e cousas así. Claro, é o que pasa un poquinho con Narón, non? Que Narón realmente non deixa de ser casi, digamos, Ferrol, non? Iso non é polo pinganillo, moi ben. Na coincidencia, claro. Bueno, sí, xa me imagino. Pero bueno, ainda así, non? De 150 saiu Lalín. Ferrol, Narón, sí. En cambio aquí Vilagarcía, bueno, é diferente, porque Vilagarcía é xusto o contrario. O mellor está máis separado de outras localidades, non? Moi ben, pois pecho, se alguén máis quere marcar, pois se non na seguinte, de acordo? Si llegamos a 12, después a lo mejor podríamos hacer el Fall Guys. Si llegamos a 12. Mañá Fall Guys, mañá facemos Fall Guys. Aquí Pondicherry o que te interesa é o Fall Guys, máis que o Chargueser. Lalín, bueno, escola de infantil, instituto. Parece que pode ser por aquí, non sei. Vou marcar esta escola de educación infantil. Non me acordo ben se era por aquí. Por aí máis ou menos. Pero bueno, eu, sabe, como digo sempre, eu marco con a vantaxe de que facer o mapa. Fixen o mapa estes últimos días. A onde queres que me fui yo? A ver, imos ver. Moitos que quedastes cerca, ou dentro de Lalín. E non volví a marcar o do Concello. E Pondicherry cambiou de destino. Ahora se marchou a... Vale, ben, Antártida. A ver, en Lalín fai frío, a veces fai frío, pero non tanto. Vale. Non tanto, vale. Pensé que había caído ahí un montón de nieve. Mira lo que puse sobre el Fall Guys. Que puseches aí? Nada, en el Twitch. Ahí en las cosas de Twitch. Imos coa quinta localización. Mira, da quinta tamén, creo que tamén é fácil, tamén temos boa pista. También porque es muy frío. A pista é boa. E aprendín eu alemán, Puskis. Porque, bueno, pois tens que facernos unha demostración un día tamén no directo. Non sei se alguna vez fixeches aí un directo en alemán. Deutsche, sprechen Sie Deutsch. Claro, o tema é coñecer onde queda, porque en Vigo atoparon unha escola
Eu fago directos didácticos, e tan didácticos. A verdade é que aprendemos moito con Puskis. Bueno, e tamén faz no Twitter tweets bastante didácticos. Sobre todo cando falas dos estados lexítimos, os estados que non son tan lexítimos. Eso é pura didáctica. Están pensando en abrir un IES na Antártida, claro. Sí, tamén podía ser. Un IES que teñan o ciclo de frío, de formación profesional. Vou dar unha volta, sí. Dar a volta porque senón así tamén nos sitúa. Mellor situanos nunha... Bueno, sí, mirade, non estaba dando a volta e bueno, en Vigo hai moitas avenidas así, pero a mellor axuda a identificar cal é. Estou ampliando un poquinho. Baixada por aquí. Bueno, en Vigo baixadas e subidas tampouco é moi definitorio, non? Podo continuar por aquí. Escola de idiomas. Non sei se hai algunha cousa cerca. Parece que pode haber aí tamén un instituto ou algo. Nada, esta non é unha avenida que ten... Por lo menos ten 2 carrís por cada lado. E parece que está aquí o Puskis. Está o Puskis aí no momento que saindo de alemán. Se me din que o Puskis, ata podía creer que o Puskis. Preto de aí xogou o Depor ano pasado. Certo, era unha boa pista. Parece o Calvario, por aí é a piscina de Pequecho, así. De Vigo saíron ao mundo moitos españois, claro, de Vigo, do Porto de Vigo, moitísimos. E daqui da Porto de Vilagarcía tamén saían os barcos a América. Ou volvía, pillaron en sair de clase, sí. Pillaron a sair de clase o Google. Estaba colgando clase. Notas, pero cando se colga a clase hai que disimular un poquinho máis. De camiño a comprar unha pizza de lentejas. Como te coñecen, Puskis? Coñecen os teus gustos culinarios. Eso iba a decir, vedes? Que Puskis, coñecémoste. Así que temoste controlado. Moi ben, pechamos aquí. Que é a Ordulite Geyser? Ordulite Geyser? Non sei. Arilite Geyser. Non teño nin idea. Será you already guessed, non? Que xa intentache. Se marcas unha vez non podes marcar dúas, pois non sei onde podemos estar. Estará... Vou marcar por aquí pola Gran Vía, pero non creo que sexa Gran Vía por esta zona. Tampouco non sei se por aquí. É aquí, na avenida Emilio Martínez de Garrido. Lavadores. Biblioteca Pública Municipal, Escola de Idiomas... Bueno, topastes todos aquí máis ou menos o lugar. Para tener este símbolo de Wandicherry, bueno, Wandicherry cambiou agora ao Polo Norte, está ben. Sí, Wandicherry, que dis? Imos ver quen gañou, como quedou a... Yo, ultimísimo. Gañou Gio con 22.666 puntos, depois aquí cheira Papá con 19.900, despois Miguel con tamén 19.800, Fedellux, Puskis, Gamer e Wandicherry. Moi ben. Moita xente participando, fantástico. Os meus pais marcharon de Vigo. Claro, para América seguramente o porto máis importante, bueno, Coruña, Vigo. Xa digo, en Vilagarcía tamén había esa escala, que seguramente depois era en Vigo onde se completaba pasase para ir a América. O meu avó naceu en América. O pai da miña nai naceu en Cuba. Porque o meu bisavó marchara a Cuba antes, casou ali, ali naceu o meu avó, despois regresaron a Galicia. Primeiro a Vigo, despois a Ourense. Así que tamén teño aí esa... Casi que todos os galegos temos un pouco unha historia que ten que ver coa emigración. E precisamente, falando de emigración, outro mapa que teño, que quería mostrarvos, probar hoxe, por primeira vez, é o mapa que fixen das escolas indianas, das escolas que se fixeron en Galicia, que foron moitísimas, feitas e impulsadas polos galegos da emigración. Durante moitísimas décadas, cos cartos dos emigrantes en América, sobre todo en Argentina e en Cuba, Brasil, Uruguai. Para tener ese símbolo del Celta, ese sí, de que aquí está Wandicherry co seu. Tengo que seguirle. Tens que seguilo, vale, só sigues despois. Y parece que hay que pagar. Ah, no, eso es por suscribirse. A ver se podo poñelo...
o que quería ensinarvos antes de facer o mapa. Mima, pausar Hai unha web, a web do Consello da Cultura Galega, que teñen información bastante abundante desta realidade. Mirade cantas marcas hai no mapa de Galicia deste tipo de escolas, non? Algúnas delas, lamentablemente, xa se perderon, porque foron abandonadas e non se cuidaron. E, sen embargo, outras están sendo rehabilitadas nos últimos anos como locais sociais, como bibliotecas municipais, bueno, como tratando de impulsar un poquinho todo o que é a recuperación desto, que é un patrimonio arquitectónico e un patrimonio histórico e cultural moi importante. Probamos vamos darlle a das escolas indianas. Este é máis difícil, porque moitas destas escolas, casi diría que a maioría están en lugares un poquinho afastados, non? Imos buscalo e damoslle, vale, mapas. Imos buscar escolas indianas, escolas indianas de Galicia. Son 18, a primeira vez que xogo a este mapa. Primeira. Antes éramos 9. Aquí, ostras, isto non me dera conta. Aquí pasou algo, aquí. Un terremoto. Un terremoto, tivo que haber. Pero, bueno, lóxicamente, a escola é esta de aquí. Vou tratar de ampliar o máximo posible. Non sei se apreciades aí algo. Eu podo decirvos o que seré aí. Pon Liga Santa Vallesa. O edificio ben bonito, A verdade que é unha sorte que este edificio, polo menos, se poidera salvar, non? E recuperar. Hai xente por aquí. Bueno, aquí tamén hai unha boa pista, que non está completa, non? Nesta parada do bus, que está un poquinho deteriorada. Ponen en el chat, a mí te aburres. En el chat, Claro, que pongas tú en el chat. Allí con... ¿Qué pasó? Todas las cosas, con la cosa que tienes ahí para Twitch. ¿Qué me dis, Tony Cherry? Nada, es que me aburro. Pues esperas un segundinho e despois te divertes. Sí, pero... Certo, jolín, ostras, perdón. Vaya desastre, perdón. Como cambiei antes non me di conta. Non tiña aquí o chat, perdón. Falle caso a Wendy Cherry, sí, que a Wendy Cherry hai que facerlle caso. O problema é sirven cando hai que facerlle caso, pero normalmente sí. Estaba aí xogando sin ensinalo. El que? Non, que non tiña a escena cambiada, non estaba mostrando o sitio. Ben, decía o edificio que se ve aquí, Liga Santa Vallesa, decía que é un edificio ben bonito realmente, que se conservara. A parada de bus que vos dicía, que non estaba desvendo, pero era esta, na que hai unha pista que pode axudar bastante a localizar. E son as pistas que temos. Esta, se queres nos ensino algo máis, pero tampouco moito máis por aquí. Unha estrada. E nada, pois eso, un edificio, como dicides por aí a que chera papá, moi fermoso, verdade, moi bonito. Eu non... É dicir, se pasei por aquí unha vez, non me di en conta deste lugar. Eu creo que a próxima vez que pase, pararei por aquí. E curiosamente pasei non hai moito tempo, por aí. No verán pasei cerca por este concello, pasei. Eu non sabía que existía tal cousa. Ten aspecto de ser recuperado, non sei se é un museo ou algo ten que ver aí para que estea así de conservado. Estades aí moi próximos. Bueno, Fedellux que chegou a 39 metros, así que está prácticamente no lugar, porque 39 metros seguro que atopou o sitio. Moi ben. Creo que xa estades todos. Pecho. Vou marcar eu, se me acordo onde era. Esa pista que aparecía aí, bueno, axudaba. Gamer, perdoa que non me olvidárame de Gamer, que tamén estaba aí marcando. Pecho. Os estou un pouco despistado, perdón por os despistes. Vilalba, pon aí no que aparecía aquí,
non aparece o nome completo, pero, bueno, Vilalba, podemos deducilo polas dúas partes do cartel, Vilalba. Non sei se por aquí, bueno. Me voy. Moi ben, moi ben. Chao, chao, Monticherry. Por esto. Vale, pues podes marchar e volver, non hai ningún problema. A lo mejor pongo respuesta esa boca. Vale, perfecto. Bueno, había aquí, estaba no mapa Liga Santa Vallés. Aí está o campo de fútbol tamén, do Santa Vallés, ao lado. Así que, bueno, quedamos no concello, ou máis ou menos próximo. Gamer, que para ele é moito máis complicado, por suposto, foi aquí a zona de Pontevedra no Morrazo. E esa foi a primeira. A ver, a segunda escola indiana, a segunda escola, que todas teñen un aspecto moi parecido tamén. Tamén hai estudos sobre isto da arquitectura destes lugares, non? Aquí que temos o ano 1921, precisamente 100 anos que ten esta escola, Sociedad Hijos de Roupar. Sociedad Hijos de Roupar. O Gamer aínda non estivo explorando a terra xa, claro. Aínda lle falta esa fase. O entorno do lugar, bueno, unha pequena localidade, esa non é a cidade como eran as de antes. E, lóxicamente, bueno, hai un cabalo tamén aí, mira, un cabalo negro, que bonito. Correos, o buzón de correos, a caixa de correos. E o que temos é esa pista, pero Roupar non sei se será moita pista. É o que temos. Antes había 10, con eso ya casi podíamos hacer el show principal. Hai unha serra eólica, sí. A que chela papá detecta sempre hai cousas que poden axudar. Hai unha serra e os eólicos ali arriba, non? Ali, deste lado, ali. Que serra? Hai unha serra, eu non detecto ben os eólicos, non sei se están dese lado. Bueno, hai unha igrexa aquí, unha igrexa pequena. Non sei se por aquí. Marcaches, Monticherry, sí? Bueno, mira, Miguel quedou a 8 kilómetros, 8,8, bastante próximo. Pusquis un poquinho máis a 43. Fenomenal. Confundirnos con coas parabólicas. Tampouco está a imaxe un poquinho gris. E cando é no horizonte tampouco se distingue moi ben. Moi ben, de momento, Miguel, o que máis próximo quedou. O que máis cerquiña quedou. Se queren marcar aí a que chera papá, e se alguén que máis, creo que tamén estaba Fedello xogando. Monticherry, non fagas tanto ruido, vale? Es que me aburro. Bueno, pero... Y después quería jugar al Fall Guys a ver si... Monticherry, tranquilo, Sí, tiraron triple, sí, a verdade que en algunhas deste mapa, máis que nada no mapa neste, é tirar o triple e despois incluso máis casi aprender un pouco do lugar, aprender de onde está, e a curiosidade de saber deste tipo de escola, realmente. Para min tamén, o facelo tamén foi un pouco eso, sei que non son mapas así a veces moito de poder deducilo, case un mapa máis, como dicía antes, pusquis didáctico que outra cousa. Vale, pecho. Bueno, Fedello se encontrou, non? Encontrou o sitio, moi ben. Fixen o mapa estes días, non sei se isto é pola zona de aquí de Salceda de Caselas ou por aquí. Vou marcar, por marcar rápido, non andar dando moitas voltas. Pero non, confundíme con outra. Así que as Pontes de García Rodríguez, a Roupar. E que hai o lugar de Roupar? Non sei se pertence ao Concello das Pontes ou próximo, pero bueno, algún destes concellos de por aquí, aí está a escola de Roupar, que cumple 100 anos ese sitio. Moi ben. Imos con outra escoliña. E esta ten unha historia para mí un poquinho especial. Saiu das 150, das 18, neste caso, saiu esta. Imos ver
a contorna da escola, unha escola moi pequeniña, unha zona rural, pero xa se ve que aquí sí que estamos nun lugar máis pequeno, hai algunhas casiñas máis, ¡Qué bonita! e a pista, pois, aquí tamén é triple. Tamén é bastante triple. Podo darvos pistas. Bueno, eu teño estado aquí, de feito, o meu pai, cando eu era adolescente, el investigou sobre estas escolas, escribiu algún artigo, se buscades na Galia do ano 2007, hai un artigo escrito polo meu pai, precisamente nunha das escolas da que falaba era desta. Eu acordome de ir con el a facer fotos, a investigar o estado das escolas. Esta escola está restaurada, cando eu fui con el, a mellor fai, pois farán 20 anos, ou máis de 20 anos, 25 anos ou máis. Estaban en malas condicións. Isto, Miguel Fieiro debería saber máis ou menos, vamos, tirando por aí, por esa zona. Está cerca do mar, é dicir, un sitio con mar. Ahora sí, con esta pista, pero digo, é zona comarca da Costa da Morte. Agora que marcaches, caramba, sí, jolín. E agora contorna, vale? É comarca da Costa da Morte. Mira qué bandera puse. Contorna. Realmente, xa digo, está cerquiña do mar. Para que o mar aquí non se aprecie, pero neste lado estaría o mar. Aquí. En mi caso. Claro, a contorna do propio lugar non clarifica moito, pero, xa vos digo, é Costa da Morte, é unha escoliña, xa digo, feita polos inmigrantes, non sei se en Cuba. Digo que quedou a 39 kilómetros. Está nun lugar realmente chamativo, un lugar bastante afastado. Bastante afastado. Non sei se tedes ido alguna vez por ali, cando vexades a localización. Mondicherry, hoxe o mapa xa está resultando un poquinho complicado para él. E un poquinho a súa paciencia xa está un pouco no límite. A Quechera Papá quedou a 22 kilómetros, que máis cerca quedou. Pero, bueno, que a localización destas escolas tamén é curiosa, non? Como os emigrantes que marcharon, os galegos que marcharon a América, como lles interesou tamén, non se esqueceron das necesidades culturais, educativas, da xente que quedaba en Galicia, non? Entón, aí nasen partes moi diversas da xeografía galega, non somente nas cidades. Moi ben, Miguel a 15. Bueno, Miguel, con todo, quedou a 15 kilómetros. Algo influe estar máis ou menos na zona. Vale, vou marcar, vou pechar e marco eu onde é. E esta é a escola de, se non me confundo, a ver se me vou confundir, a escola de Suarriba, que é unha escola que hai en Fisterra, creo que é de Fisterra ou a de Nemiña. Agora non me dou conta se é en Fisterra ou en Nemiña. Estou mirando se é a de Nemiña ou a de Fisterra. Porque puxen, creo que dúas. En Nemiña debe ser esta, sí. Nemiña, por aquí, Nemiña. Creo que é unha destas escolas por aquí. Mirade que lugar estamos. Para allá de Nemiña, creo que é o concello de Musía, se non me confundo, Musía, Cee, aquí está Corcubión, Fisterra, son os concellos que hai por a zona. Se non me equivoco, esta é a de Nemiña, non é de Suarriba, dicen mal Suarriba, a de Nemiña. Lires, Nemiña. Unha zona moi, moi bonita, a verdade. Costa da Morte, o mar non está moi lonxe, aínda que aí non se apreciaba moito. Praia de Nemiña. Pois eches por Arou ou por Lase, claro, tampouco que sexa moi lonxe, por esta zona tamén. Pois este é un poquinho máis cara ao norte, non? E algúns un poquinho máis cara ao sur, e era difícil. Pois aí en Nemiña, esa escola, e que esa praia eu acordo ir de neno moitas veces, era unha zona totalmente baleira, non había prácticamente ninguén, e que Lires, esa zona de Lires, Nemiña, toda esa ría, era unha cosa que me chamaba a atención, do bonito que é, un sitio moi moi bonito. Estaba bastante abandonado daquela, non sei como estará hoxe en día, pero realmente a aldea de Nemiña, ao lado da praia, eso, a preciosidade do lugar. Está moi cerquiña do Cabo Touriñán, que tamén merece a pena. Bueno, que toda esta zona é unha maravilla, é unha das grandes maravillas de Galicia. Seguinte mapa, outro edificio tamén ben bonito, que vas atopando edificios ben bonitos, a verdade,
que dá gusto ir mirando, ir colocando un mapa. Ya estoy de En vuelta. este caso temos tamén pista, a sorte que temos pista na propia fachada do edificio. Matías López, a la Villa de Sarria, Centro Cultural, 1988. Pois sí que ten anos, 1988. No, 1988, Centro Cultural. Bueno, non ten tantos anos como venías polo ano, pero é curioso, chama a atención, porque non me confundo cos números romanos, 1988, que puseran en números romanos. Eu imagino que este edificio é máis anterior que eso, non? Choca un poquinho iso, hai que investigar, porque pon un ano tan recente cando parece moito máis antigo. Vale, vou facer un xiro 360 para ver onde estamos. Aquí a pista da fachada é bastante boa. Aquí temos letreiro. Casa do Concello, Mosteiro, non se ve moi ben que pon, Sulgados, Zona Monumental. Folgais. E por aquí pois eso, tampouco temos máis pista que esta, pero bueno, temos a mellor pista está na propia fachada do edificio. Como é eso de 88? Claro, porque estaba eu lendo, bueno, pon, debaixo non me fixei, pon 1896, non? É curioso, non me fixara no mapa no ano de debaixo, que eso sí que ten que ser, non? 1896 sí que ten o aspecto, pero 1988 en números romanos, que curioso que pon en números romanos 1988 e en números árabes 1896. Son cousas tamén chamativas, non? Pusquis atopou o sitio exacto. Gamber prácticamente tamén, bueno, atopou polo menos tamén a localidade, moi ben. Hai que quitarse o sombreiro co que está facendo Gamber, realmente. E Pusquis tamén aí, sí. Pusquis, Gamber, sí, Dio, tamén estamos aí na localidade. Un referente, sen dúbida, desde o Brasil, que para mí é impresionante, de verdade. Eu agradezo a todos que pasedes por aquí, por suposto. Pero que veña Gamber e que veña de Brasil a esta hora, que este aquí facendo un mapa que é de Galicia, bueno, aquí para quitarse o sombreiro de verdade. Sí. Moi ben, creo que queda Fedillo por probar, se quere probar. Xa topa esta escola. Gamber? Mira, Gamber, que está por aí, está en Brasil. Pasa que ¿Era el que jugué contra él? No, creo que non. A caché de papá tamén non marcará antes. Moi ben. Pechamos. Queda un lugar máis por marcar. E imos a Sarria, provincia de Lugo. Sarria, bueno, isto parece que máis ou menos dentro de Sarria pode ser, pois, por aquí máis ou menos vou marcar. Nunha destas rúas seguramente será noutra. Aquí está a Biblioteca Pública Municipal de Sarria. É dicir, que ese foi o uso que se lle dá agora a esta escola que hai no centro de Sarria. Moi ben. Imos coa última destas escolas. Tamén neste caso tamén temos na fachada, na entrada, na porta xusto un letreiro que nos vai a axudar algo, ou un pouco ou nada. Agrupación Instructiva de Redes e Camouco, parece que pon Camouco. Tamén a típica arquitectura destes edificios. Na contorna do lugar, do edificio, temos pouco. Está un lugar aquí un poquinho apartado de outras casas. Unha casiña por aquí, un sinal de stop, e pouquiño máis. Aquí algún edificio máis. Creo que a pista pode ser eso de Redes e Camouco. Hai un barco. Non sei se pode valer de pista. Hai un barco. Hai un barco. Dicen. Sí, hai un barco. Dicen. Non sei, eu non vexo nada. Hai un barco. A ver se vexo o barco. Aparcado na casa. Aparcado na casa hai un barco. Sí, aquí tens razón, sí, non me dá conta. Sí. Hai un barco, bueno, é certo, esta pista, se hai un barco, home. Debe de haber unha piscina, non? Claro, se hai barco debe haber piscina cerca.
No, piscina súper enorme. Está ben a deducción, Foi un modo de deducir moi peculiar. Se hai barco, ten que haber piscina cerca. Pensa con dicho. Piscina muy grande. Bastante ten que ser Para ir grande. en barco por ella. ¿Qué? ¿Estoy loco? Un pouquiño, sí. Fedellux que atopou o sitio exacto, pero a 1 metro, Jolín, que máquinas. Enriba, susto do coche de Google, igual, Marcaches dentro, entraches dentro da casa. ¿Por qué? Bueno, aquí Chera papá tamén atopou o lugar, moi ben. Menos yo. E eu tampouco lembro moi ben desta. Creo que este edificio saiu na reportaxe que publicaron os de Praza Pública, creo que hai varios días, que foi un poquinho tamén que me deu a idea de facer o mapa. Unha reportaxe que publicaron de 12 escolas destas escolas indianas. Pasei en bicicleta por diante desta escola, día que Chera papá, vale, pois entón, claro. Amigos, necesito marchar, un poso para vos, unha forte aperta a todos. Unha aperta moi grande, Gamer. Encantado de que veñas por aquí, verdade? Obrigadísimos, obrigadísimo. Si nadie se va y viene uno, podríamos hacer el Fall Guys. Sí. Es en serio. Imos pechar. Imos a pechar. Creo que estades todo. Non sei se alguén queda por marcar. Se alguén queda por marcar, non... Creo que estamos todos. Se alguén queda, podemos reabrir. Espero conseguir... Pois eu non sei, non me acordo onde está esta. A verdade é que non marquei e non sei onde está. Vou marcar aquí pola provincia de Pontevedra, pero porque tampouco estou seguro, nin idea, A verdade é que non sei onde pode ser. Vou marcar por aquí. Pero destas que lle perdín a... era aquí, redes, e isto é... Claro, cerca de Mugardos, non sei que concello será este. Pontedeume por aquí. Ares, debe ser Ares, sí. Pode ser, pertence ao concello de Ares. Ares, penso, sí, pode ser, non? Ares. Sí, a escola que hai en Ares. Paga a pena para visitar. Moi ben. É unha vila super bonita, Redes. Pois mira, non coñecía non coñezo ese sitio. Ares, algo sí, este curso, porque houve aí bastante interese desde o CPI de Ares, teño un CPI, de unha charla por videoconferencia, o CPI de Ares, estivemos aí en contacto, e foi tamén interesante. Onde gravaban o Padre Casares, non sei se recordades. Gravaban aí, en Redes, sí? Sí, acórdome da serie. Así que a grabación, ese era o lugar de grabación. Non sabía. Cal era o nome o nome ficticio, non? San Lourenzo, non? San Lourenzo. Redes é Fermosa. Pois mira, pois é a primeira vez que escoito incluso o nome de Redes, Non sabía. 11 espectadores. 11 espectadores. 21 puntos. Algúns marcastes tamén pola Costa da Morte, ou... Tú 7, yo 8. Por aquí eu tamén quedei lonxe, pero tamén estaba perdido. Pusquis foi aquí ao límite case con Asturias, Miguel e Gio foron por aquí, e Gamer marcou na Costa da Morte. Imos ver o resultado final. Ellos gañou con diferenza realmente, porque fixo 22.000 puntos, a que Chera papá tamén con 16.000, eu que nin conto, Miguel terceiro, 11.000, Gio 10.000, Pusquis 9.000, Gamer 5.000, pero casi diríamos que é o que máis mérito ten, e Wandy Cherry, que está aquí un poquinho impaciente. No, un poquito agobiado. Está agobiado. Sí, porque... Parroquia de Loureda, eso, San Lorenzo de Loureda, algo así. Hai 2 curas en unha igrexa. Así que era aí. Mira, dice que tenemos 11 espectadores, pero aquí me pone que 8. Vale, Wandy Cherry. Es que me dan ganas de... Moi ben, pois... estes son outros mapas que quería ensinar. Os que seguiades por aquí, se queredes que xoguemos a outro mapa, vos outro mapa? Pedides vos. Algunhas escenas de Todo sobre mi madre tamén son en Redes, tamén se fixeron aí da película, con ese falso terceiro posto de Spiderman. Non, falso non, porque eu non conto porque fixen o mapa, así que de falso nada, Miguel. Boa tarde, Miguel. Vémonos, que vaya todo moi ben. Moi ben, aquí Chera papá, vémonos noutra.
Non sei se Guandicherri che deixará, certo? Guandicherri hoxe ten un día un poquinho atravesado, Ten o día Guandicherri complicado. Apunta esta seguinte, vale? Que queredes xogar? Repetimos un destes mapas, facemos outro mapa, ensino vos algún mapa de outra cousa, o que vos prefirades. Se queredes, ensino vos os mapas que teño eu, pero tamén podemos xogar a outros distintos. Teño uns cantos mapas. Teño un mapa de cidades do mundo que empezan pola letra B. Este é un pouco tamén un mapa dos frikis dos meus. E Puskis tamén o coñece, tamén xogamos algunha vez. Teño tamén, ofrezo aí o meu xénero, teño un mapa de lugares, rúas e avenidas de todo o mundo con nomes de topónimos galegos. Avenida de Coruña, Vigo Street, Ourense Avenue. Un de Ourensanía, de sitios de Ourense, teño de gasolineiras, teño un de sitios que están cerca do mar, un de Galicia, un deste de Torrijos, que é un dos divulgador que ten unha conta en Twitter, mellor coñecedro, un do Salnés, lugares, casas onde naceron famosos escritores, escritoras, campos de fútbol galegos, estadios de fútbol europeos. Salnés, vale, pois Salnés, veña, dámoslle o Salnés, é un dos que máis xogo, realmente, porque iso tamén o utilizo na aula con os meus alumnos, e tiramos pro Salnés, que tamén merece a pena. Así que imos co Salnés, mapa, lugares random da comarca do Salnés. Algúns lugares fáciles de identificar e outros un poquinho máis difíciles. Probamos aquí no Salnés. A ver que lugar este. Fago en 360. Non tiña profes así. Non tiña... non. Que estou leyendo. Non había profes así. Eu sei tamén... bueno, eso é a risco de ser un poquinho friki da escola tamén, que te miren así un poquinho a xente. Pero que está facendo aquí? Pero despois foi... Bueno, saiu un sitio bastante random, Este mapa fíxeno e non me din conta non sei por que bueno, non sei de onde saquei este lugar, a verdade, pero empezamos con un lugar bastante raro. Xa sabedes, comarca do Salnés, que está formada por 9 concellos, Vilagarcía, Vilanova, Cambados, Meaño Meis, A Illa, Sansenso, Ribadumia, o Grove. Teño sospeita, pero nunca fun. Claro, que está así balado, non? Podemos imaginar que pode ser isto, non? Pode ser, sí. Eu tamén, solamente estamos pensando o mesmo. Este mapa sí que o fixen xa fai meses, entón... Se queremos máis marcar, eu non me acordo onde era, pero... Bueno, Dio e Fede Jous, os dous aí, debe de estar no mesmo sitio, prácticamente. Que curioso que vos dea a puntuación bastante diferente cando a distancia é a mesma, non? A veces estas cousas raras do guío que ser. Vale, moi ben, creo que xa estamos todos, estamos agora no chat. Non sei se isto é no Castrove, no campo de golf de Meis, aquí nesta parte de aquí, da Armenteira, por aquí arriba, non sei se por aquí, falo de memoria, de mellor si, era por aquí. Bueno, pero digo, eu aproximéme moito porque acordeime ao final de onde era, pero bueno, está bastante cerca. Fede Jous non está no mesmo sitio, pero prácticamente a mesma distancia do lugar. E Puskis foi un poquinho máis caro ao norte. Empezamos cunha localización un poquinho difícil, a ver se veñen algunhas que nos den máis oportunidade. Ahora no juego, que estoy aburridísimo. Esta igrexa, aí hai un busto dun home aí. Imos ver o entorno no que estamos. A ver, aquí temos comercio, letreiro, aromas de leyenda, parece que pon floristería, flor natural e artificial, ramos e adornos florales, decoración de eventos, mantenimiento, horarios, lunes, non temos sitio. E aquí tenemos albariño e tinto, buenísimos.
Deben poñer buenismos. Hai bebidas frías. E que temos por aquí? Por aquí temos... A mellor pista vai estar aquí, sí. Monte da Pastora. Eu xa atopaba o sitio sen necesidade de mirar esta pista, Coñeceu o lugar. Hai aquí, parece como unhas escaleiras, Monte da Pastora. Neste letreiro da esquerda, Casa Mariñeira Lourdes, Ruta do Viño, Rías Baixas... Monte da Pastora. E aquí que pon? Pois Mirador da Pastora por aí. Ali un mapa que aprecia se aprecia. Monte da Pastora. Moi ben, Sam. Coñeces tamén por aquí. Se te coñece o Salnés o da Pastora, pois sí que recoñecen un pouquiño. Castrove foi o que pensei eu, que susto estive no vendo aí atrás para ir algún día. Castrove, sí, no monte, que hai unha vista moi bonita, sobre todo da ría de Pontevedra, claro, lógicamente, así cara a ría de Pontevedra, moi bonito. Porque a ría de Pontevedra é unha ría moi bonita, fermosísima, sabemos cal é o impedimento que ten, o destrozo que se fixo aí, pero para min, o das rías, a nivel de paisaxe, máis fermosas que existen. E se tires algunha vez o mosteiro de Pollo, o convento, desde o convento, a vista que hai da illa de Tambo e toda a ría, eso tamén é unha maravilla. Unha das rías menos coñecidas, no fondo, realmente. Vivo en Ponte, o Salnés gustame moito. Fantástico, Xan. Moi ben. Pois eu son de Ourense e vivo no Salnés. De Arousa, Muros e Vigo aínda coñezo uns cantos, pero de Ponte nada. Moi ben. Pecho e trato de marcar o lugar exacto, non o lembro ben, pero estamos en Cambados, máis ou menos por aquí, por esta zona, non? Tampouco estou moi seguro, por aquí, vou marcar por aquí para non pararme moito. Aquí, justo neste sitio, por eso marcastes aquí, Avenida da Pastora, ruínas da igrexa antiga de Santa Mariña, que tamén son coñecidas, e aquí está o Mirador da Pastora. Ben, este é un lugar do Salnés máis recoñecible, quizás, que o de antes. Terceiro lugar do Salnés. Estamos nunha ponte. Estamos arriba dun río. Vamos facer 360. Se atopo algún letreiro, pois indico. Aumento. Estrada bastante recta. Bueno, lógicamente a zona de viñedo, pero eso no Salnés hai moito. Letreiro... O típico letreiro que marca o concello, non? De benvidos ao concello de non sei onde. Pero non se aprecia ben que concello é. Unha zona bastante chá. Bueno, Fede Llucs atopou o sitio, identificou, non? E agora estou pensando, claro, que a veces incluso lugares que coñeces... bueno, aquí apreciamos, mirade, sí. Non me daba conta que aquí hai un letreiro que indica Meis, ali pon Parrillada Umia. Bueno, como para non coñecelo, porque eu traballo moi cerquiña deste sitio. Así que ni me acordaba o que son as cousas. Fago o mapa, traballo cerca, paso por esta estrada, por este sitio un montón de veces e tiveron que pasar varios segundos para que me dera conta do sitio. Media vida pasando por aí tamén, sí. Media vida pasando por aí, porque para aí pasa moita xente. A verdade é que por este sitio, por esta estrada, pois pasan cada día bastantes miles de persoas, diría eu. Mira el chat. Despois falamos diso. Sí, pero aún no terminamos el Twitch. Vale, claro, por eso. Es que yo quiero que sea una gente. Así podemos jugar entre todos. E Bondicherry que Bondicherry o Fall Guys. En fin, mira, pois que non ten Fall Guys. Depois dese sinal de Meis, esperanchos verdes para darche receitas tamén. Sí, tamén é certo. Está a farmacia. Que se quita? Significa rir. Marcou Gio, marcou Fede, marcou Puskis. Pechamos, vale? Pechamos Gueses. Digo, agora sí que identifiquei despois o lugar. Vilagarcía... É a estrada de Vilagarcía a Pontevedra. A estrada de Vilagarcía a Pontevedra, xusto no río Umia. Eu traballo aquí nesta escola, así que... Por iso digo que sempre
paso por aquí moitas veces, porque para ir de Vilagarcía a Pontevedra hai que pasar por aquí. Mais ou menos estamos aí. Bueno, a marca ven no río, así que estamos... Sería aí na ponte do río Umia. Isto é Ballón, que é parroquia que pertence a Vilanova da Arousa, e pasar o río estamos no concello de Meis. Estamos aí entre Vilanova da Arousa e Meis. Seguinte lugar do Salnés. Bueno, aquí xa tamén coñecido, Mesillón de Galicia. Letreiro do BNG. Zona urbana, claramente, aquí non hai moitas dúbidas estas grandes maravillas que fixemos en Galicia de facer estas casas tan chulas. A ruta da pedra e todo. Fago 360, por aquí xa hai un letreiro. Eu coñezo ben este sitio, pero... E yo? Pois hai pistas. Pois marca. Ondicherri marca. Se coñeces o sitio, busca e marca. Non digas nada, Trata de ser moi discreto. Que é un esforzo especial en ti. Non digas nada, Aquí hai os cines. Hai un parque, hai cines. Aquí sí que voy a conseguir 5.000. E aquí está o letreiro de onde estamos, pero non se aprecia ben onde estamos. O nome do lugar, concreto. Espera que yo marque, vale? E aí xa, máis mola moito. A Ruta da Pedra é top. A Ruta da Pedra, quizáis o das rutas que máis xente coñece aquí no Salnés, e das que máis... Das primeiras as que pensas cando tes unha idea de ir camiñar, non? A algún lugar. Eu fai unhas cantas semanas fixen tamén a ruta que hai no río Umia, desde Ponte Arnelas a Ribadumia, prácticamente. Pero creo que a da Ruta da Pedra é máis bonita, É máis bonita. A veces hai moita xente tamén. Marcou Fede, marcou Gio... Me falta a mí, pero es que no. Quere marcar Puskis, Wandicherri. Pois marcas próximo, vale? A veces non é fácil atopar o sitio exacto. O máis próximo. Tengo que encontrarlo. Quería facer a da Vía Verde. Esa non a coñezo por onde... Por que sitio? Tamén aquí no Salnés. Bueno, a Vía Verde, esta senda que fixeron nova, creo que aproveitando o que era a liña de ferrocarril. As vías do tren, esas, sí. Creo que de Caldas, bueno, ben desde Caldas, non sei moi ben por onde pasa, non? Porque a antiga vía que esa non se... Esa, sí. Nunca fixen. Si, lín algo na prensa de cando se abriu, que foi un pouco en colaboración con varios concellos. Claro, ten que estar ben. Rubiáns, Caldas, Portas. Ajá. Este no era el de... Tamén está ben, claro, ten que estar Este ben. no era el cole de Pablo, este. Sí. El vagalume. E coa Deputación, certo. Foi a Deputación que tamén Es imposible. estaba no detrás sé ni diso. dónde está. Moi ben, pechamos. Espera. Veña, Wandicherri. Vamos, dalle, Wandicherri. Aunque no consiga 5.000, da igual. Se non coincides 5.000, non coincides 5.000. Pero a mellor agora... Al menos más. Bueno, Wandicherri, ven. Wandicherri Soy el peor. abandonou o seu hábito de irse a Australia. E notase que coñece este sitio porque vive aquí. Sí, voy casi todos los días a pasear. Sí, señor, mira, voy Por a ahí. Wandicherri. Pusque dice que moi ben. Conseguiches aí 3.785 puntos. Pechamos. Yo pensé que iba a conseguir más. Bueno, porque quedaches un pouco apartado. Vila García, e isto é a Praza da Segunda República, que non sei se aparecerá aquí con ese nome, pero é o nome que ten. Buah. Estamos aquí Imposible. na frecha esta, Parque Miguel Hernández, e Praza da Segunda República. Curioso Vila García que combina ter na Praza da Igrexa que hai aquí unha cruz franquista, aínda ten, na praza que está por aquí da igrexa, bueno, non me dou nin conta aquí nesta igrexa, na fachada hai unha cruz que é unha vergonza, cruz para los caídos por España e todas estas cousas, pero tamén hai que recoñecerles, pois eso, un pouco de recuperación de memoria histórica con Praza da Segunda República, Parque Miguel Hernández, e nesta zona de aquí hai un monumento ás víctimas tamén do franquismo, que en Vilagarcía houbo moitísimas. Especialmente na zona creo que de Cornazo, que aí houbo bastantes... A represión tamén foi bastante dura. Así que Vilagarcía foi fácil para nos marcala. Seguinte, a última deste mapa. Outro lugar da comarca do Salnés. Creo que tamén, seguro que se coñecedes un poquinho, sabedes onde estamos. Hai aí unha pasarela
Yo lo sé, pero non me acuerdo dónde Ah, era. pois trata de ir buscando, si xa sabes onde é. Temos por aquí unha rúa, paseo ao lado do mar, aquí letreiro, odontología especializada. De aquí, nada, en venta ou alquiler, total ou parcial. Pontevedra, Estrada 302. Aquí fai aquí unha esquiniña, isto. Teñen aquí tapería P de Cuba, ali non sei moi ben que se ve aquí, sei o que é, pero non se aprecia moito. E, bueno, unha vista dun sitio tamén bastante fácil de identificar se coñeces a zona, claro. Moi ben, pois teñes que animarte tamén a marcar o sitio. A mellor podías marcar exactamente o lugar, seguramente. Mima, ¿a dónde? Se te animas é moi fácil, moi fácil de facer, non hai que ter conta en nada. Só tens que facer clic nesa ligazón, apareceche un mapa, marcas o sitio onde pensas que estamos, e despois aquí no chat compartes ese susurro que se crea automáticamente e así o bot identifica o lugar que ti dis. Mira, unha respuesta para ti. Para min, sí. Sí, Un metro quítame 3 puntos, sí. É que un metro, é que entón prácticamente un imposible facer 5.000 aquí, Andas a máis cousas, claro. Perfecto, Sam. Entendo. Moi ben. Pois pechamos. Bien, si hai 8... E tiña razón, Sam, estamos en Vilanova de Arousa. Vilanova, e estamos aquí nesta esquiniña. Isto é a tapería P de Cuba e a pasarela que vai a Praia do Terrón, pois está aquí. Mais ou menos estamos aquí a esta altura, aproximadamente. Aí estamos. E mira onde me fui yo. Pero ti fuches a 2.000 kilómetros. Coñecías este sitio? Sí, como non me acordaba de onde era. Resultado final... Fedellús, non, bueno, eu non conto, evidentemente. Fedellús, lóxicamente, tamén 22.500 puntos. Puskis, que fixo aí un esforzo de quedar o máis próximo posible, fenomenal, 11.000. Gio tamén 10.000. E Wondi Cherry, sobre todo, foi o de Vilagarcía o que lle permitiu sumar puntos. A menos fixe 3.000, mi nuevo récord. Moi ben. Ahora Fall Guys. Xogo con vantaxe en local, vale. Pois agora temos que xogar con desvantaxe de xogar de visitantes. Porfa, Fall Guys Ultimation. A miña idea, como sempre, está hasta 6:30. 6:30 pecho o directo e vou dar un paseo. Mapa de Coruña. Podemos buscar un mapa de Coruña. Eu non teño un mapa de Coruña feito, pero se queremos buscamos un mapa de Coruña. Mapa de Coruña cidade, buscamos. Por que non? Mapa de Coruña. A ver, buscamos en mapas. A ver se hai. Teñen que haber, non? De Coruña, lógicamente. A Coruña mellorado. A Coruña máis área metropolitana. Cal lle damos? Puskis. Cidade, que provincia é moito. Vale. A ver se estes son de cidade. Ou podemos probar por a Coruña cidade ou algo así. A Coruña cidade non é nada. A ver, ciudad. A Coruña. Vamos entrar nun destes. A ver que pon. É o malo de non poñer definición. 70 localizacións. Non hai un de Coruña. Ou vou poñer Coruña. Coruña para xentes de barrio. La Coruña ciudad. La Coruña, ollo, cuidado. La Coruña. Vale, vos que fagamos La Coruña en vez de A Coruña. Moi ben. Fedellús, vale, perfecto. Si, ata 6:30 estamos aquí. Se non, os xoves que ven estaremos aquí outra vez a esta hora, pois facendo tamén estes mapas ou outros distintos. Así que grazas por pasarte por aquí e que vayan as cousas moi ben. Vai Juan. Os empecé pronto, empecé ás 4:30, penso que empecé a mesma hora, non? Ou empecé antes. A mellor teño a hora cambiada. Empecé ás 4:30, normalmente empezo ás 4:30 e acabo ás 6:30. Eu sei moi ben que esta hora é a peor hora porque é moi cedo, non? Así que fago directo xusto no tempo máis complicado. Bueno, ti busques tamén neste horario.
La Coruña ciudad, imos ver a ver que sitios. Eu a Coruña cidade coñezo algo, non moito, pero algo sí. Así que aquí xogamos xa con igualdade de condicións, Play, start, e imos ver onde estamos. En que sitio estamos. A ver, letreiros por aquí, bueno, letreiros de comercios, rúa... Para, Cherry, para. Parece que pon algo de Concháns ou con algo así como Concháns. Fincas Bañobre, a ver que máis, vou facer 360 como fago sempre. Hai un mini. Ciberlocutorio, Superchino, Carpe Diem cervecería, heladería, confitería, heladería, sándwiches de migas saladitos, un estacionamento, bueno, unha avenida grande, Gestión Coruña. Non sei se queres que vos ensine algo particular. Nome de rúa non temos así máis que ese, que non se aprecia moi ben. Parece que pon con chans, parece. E ao fondo, por aquí, o que temos é isto. Así que é o que hai. Ronda de Outeiro, pode ser. Eu, cando marcarei tamén por aí algunha desas rondas, ou a de Outeiro, ou a ronda de Nelle, ou algo así, non? Pero ten toda a pinta. Agora, situar a ronda de Outeiro moi longa, claro. Debe ser das rúas máis longas da Coruña. Se queredes marcar, o Pusquis está aí. Non sei o Pusquis si coñece moito Coruña. Tenemos que ser 6 para poder jugar. Si dominas a xeografía urbana da Coruña. No, porque somos 5. Eu con todo, creo que coñezo, sin coñecer moito, coñezo casi máis Coruña a veces que Vigo, estando máis cerca de Vigo. Coñezo a Coruña porque teño ali familia vivindo desde hai moitos anos, na Coruña como cerca da Coruña. En esta zona tamén he estado moitas veces. Moi ben, Pusquis, quedaches aí cerquiña, 254 metros, Díoz 481, ías case todas as semanas, algo coñeces. Claro, entón sí. Vale, pecho. Pois estou pensando tamén por aquí. ¿Dónde está? Ronda de Outeiro, pois non sei se será por aquí, Ronda de Outeiro. Vou marcar aquí, pero bueno, para non pararme moito, Rua de San Vicente, non sei se eran por aí. Que deba 1 kilómetro. Era aquí, era a Ronda de Outeiro, pero nesta altura. Viene das Conchiñas, Rua Alfredo Tella, Los Farolitos. ¿Dónde marqué yo? Ronda de Outeiro cerca do cruce coa avenida de Fisterra, claro, entón, Ara do Orzán, aparcamento das Conchiñas, vale. Pero era Ronda de Outeiro, así que detectou rapidamente a avenida. Segundo lugar da Coruña. Onde estaremos? A ver. Os típicos buses urbanos da Coruña. Aquí temos que será unha escola infantil. Fagosiro de 360 por este lado. Onde pode ser isto? Seguimos mirando. Bueno, prácticamente aquí parecido. Pola forma da rúa. Bueno, me acaba de ser a 3 kilómetros. Sí, pero en serio por eso me dan tan poucos Porque este puntos. mapa é un mapa un pouco especial, un de Cherry. Un mapa só da cidade da Coruña. Entón, cando é un mapa dun sitio tan reducido, tens que aproximar moito para que che den os puntos, senón non chos dan. Tengo que ponerme moi cerca. Moi cerca, moi cerca. Pusquis quedou a 125 metros, que está moi cerca, e ainda así tampouco lle deron 5.000, deron 4.394. Pero quedou moi cerca, E Guío tamén non quedou que nada lonxe,
dá poucos, pero estamos todos igual. O bo en que si a todos lle pasa o mesmo, pois é susto. Somos solo 5, sí, 6. Bueno, non pasa nada, home, xa somos moitos. Solo quería ser 6. Xa Así está moi ben. podíamos hacer un show de Fall Guys. Y era lo mejor posible. Pechamos e... Pechamos y en la siguiente ronda. Pois eu non sei se isto será por aquí. Non hai unha zona por aquí, isto, a Dormideiras, que ten esta forma, pero bueno, aquí hai máis edificios. Vou marcar agora aquí, pero creo que non é. Creo que é por outra zona. Ou será, non sei se por aquí ou por a zona esta deste dos Rosales, ou por aquí. Vou cambiar a este lado, pero... Sí. Era por aquí tamén. Viña que ten esta forma de curva, pero é aquí. Nesta zona, los Rosales, non? As Roseiras, que basicamente... ¿Ves? Mira, yo puse en Coruña. Monte de San Pedro, aquí cerca, aquí, un sitio bonito, porque hai unhas vistas moi chulas aquí arriba, tamén merece a pena subir aí o Monte de San Pedro, e ves, pois eso, a Torre Eiffel, iba a decir, a Torre de Hércules. Digo a Torre Eiffel porque estou na aula coa Torre Eiffel estes días. Yo marqué el A Torre Eiffel, ves a Torre Eiffel ali ao fondo. En fin, o sea, estou un poquinho espeso, máis do habitual. Non cambio de escena, non atopo as cousas. ¿Qué es congrats? Congratulations. No, ¿qué es congrats? É o mesmo. Seguinte lugar da Coruña. Non son moi difíciles os lugares da Coruña que están marcando, non? Mais ou menos podense... Non é como o mapa de Pusquis de Vigo, que hai un mapa aí creo que terrorífico. Vigo difícil. Tamén hai outro que é o Vigo profundo. E eses son máis complicados. Este está... Bueno, un poquitín máis. Notase que está feito con a idea de que se poida... Muchas gracias. Detectar o lugar. Mira, O por fondo vese... Chemineas por aquí, urbanización, e por aquí temos Café Bar Prado, La Iguana Azul, Instacón, Seguridad Social Automóvil, Jubilaciones, Bondicherry, que dachas a 1,5 km. Sí, Vale, está claro que a mellor pista sería hacia aquí, ¿no? Si marco E isto indica norte, oeste, entón, aí parece que hai... en otros mapas, cuando quedo a este, en un mapa que tengo yo. Tes un mapa ti, sí, de que? Sí, el mío. Ah, sí, tes un mapa teu, sí, pero... Pero lo hiciste tú. Sí, tes un mapa, pero privado, de cousas túas, sí. Pues ese, cuando quedo a como a 150 metros, me da 5.000. Claro, porque aí a mellor hai sitios máis diversos, de máis distancia, entón sí. E Irís, pode ser, eu nin idea, aquí... Yo solo puse Coruña. O da Ronda de Outeiro máis ou menos podía imaginalo, e o das Roseiras tamén, pero aquí xa estou un poquinho máis perdido. Pusquis quedou aí a 289 metros. E vou ir eu a ver onde quedamos. Onde queda este lugar da Coruña. Orientación, a verdade é que non sei moi ben se por aquí arriba. Vou marcar por aquí. Pero non teño nin idea, a verdade, Non sei se por aquí, por el Viño, non coñezo. Era aquí, mas non estamos moi lonxe. Parque de Irís, o parque que hai aquí, certo, hai un parque. Aquí nunca fun, creo que é un parque moi... Pensei en ir aquí co pequeno algunha vez, porque creo que teñen uns tobogáns aquí no parque de Irís, Bondicherry. Creo que teñen un tobogán así como moi espectacular, destes que che gustan a ti, que son moi longos. Fostes pouco pola zona, Bondicherry quedou aí a algo máis de distancia, e Guío tamén, que foi buscando máis ben a zona de antes. ¿Yo dónde quedé? Te quedaches aquí, os Castros. Yo solo marco Coruña. Bueno, que todo o mapa é de Coruña, Seguinte, a penúltima localización, Coruña. Yo solo estoy Pero marcando Coruña, la Coruña ciudad... solo. Ostras, pensé... Estoy pegando siempre el mismo. Esta localización un poquinho xa máis... ¿En serio? Onde estamos aquí... que complicado, Aquí está feita xa con certa mala intención. Se alguén coñece estes edificios... Yo no.
Creo que para esta sí que fai falta ser bastante de Coruña, para poderlo identificar. Esto, el este, ¿no? Más o menos quedaríamos mirando cara ao leste. Logo que si o meu mapa, certo? Que a verdade que, a verdade, antes que falamos, este sí que hai que retirar o que dixen antes, que parece que estaba feito para sudar, pero non. Mira o que he puesto. Xa me parecía raro que non houbera unha destas. Así dun sitio nunha esquina aí tapado por unha parede. Nin idea onde pode estar isto. Pero claro, isto Coruña ciudad, sí, que se ve ao fondo, ¿no? A ver, aí dice que hai 6 espectadores. San, onde estamos? Onde estamos esta vez? Yo que Porque antes adiviñachos o de Irís, o da Rua de Outeiro. 300 metros quedou o Pusquis. Jolín, pois 300 metros nesta... 197, tío. Bueno, moi ben, entón algo localizadas aquí, non me contedes historias, Sí, e yo que marqué a 2 kilómetros. Ti marcaches a 2 kilómetros. Ti, polo menos, estás dentro do municipio. Eu nin idea, Eu vou facer aí un triple. Hecho. Triple. Que non sei, porque é unha zona así como... eu que sei, onde podemos estar. Vou ir por aquí, pero nin idea. Bueno, claro, aquí Ventorrillo, por aquí arriba. Lugar de Cances, lugar de Penamoa. En Penamoa, por aquí arriba. Ostras, Penamoa. Yo solo... Es que... Ventorrillo, pero un poquinho máis alá. Mira donde puse otra vez. Isto xa é nivel un poquinho. ¿Viste donde puse otra vez? Onde puseche esta vez? A ver, onde marcaches? Bueno, non quedaches tampouco tan longe. Castros. Los Castros. Lo mismo. La tienda que no debe ser nombrada. ¿Qué? Hai unha tienda que se chama así. La tienda que no debe ser nombrada. Ollo, Aí flipáronse un pouquiño co nome da tenda, Hai máis rondas. Hai máis rondas, sí. Hai a de Outeiro, hai a de Nelle. Non sei se hai máis rondas, No, por favor, no. A de Outeiro e a de Nelle as que coñezo eu. Solo quiero intentar el Super Fall Guys, así en triple, así en... Next. Bien, eso es la última. De momento, sí. ¿Qué? De momento, sí. Festas de María Pita. Isto sí que é fácil de ver, non? Onde estamos. Imos darlle ese xiro, o xiro reglamentario. Fábrica de tabacos low cost. Parking low cost, fábrica de tabacos, Centro de saúde, urxencias. Cara aquí. Casa do Mar. Avenida del Ejército. En pie. Todo o mundo en pé. Saprogal. Sí. Isto non creo que me confunda, Bueno, é difícil que confundirse aquí. Adif. Non sei se a vista para ali. 60 metros. O Pusquis agora se aproximou moito máis. Mira, en Gondicherri, por aquí creo que hai unha zona que leva o teu nome. O teu nome verdadeiro, non o teu pseudónimo de Gondicherri. Esta zona da Coruña, se atopas, busca no mapa, a ver se atopas unha que leve o teu nome. Por aí cerca. Ya lo puse. Só marcaches antes, xa está marcado. Vale, xa nada. Pero si quieres lo busco. Xa nada, sí. Diego. Por aí creo que hai algo así. Mira. Santo Diego, Hai un parque incluso co teu nome, Aquí. Véchelo agora, agora atopou o parque co seu nome. Pero bueno, tampouco é exactamente aí, pero máis ou menos eu penso que por aí. Pegar. Ya está. Ben, maldito no, Gondicherri que faz? Gondicherri xa está marcado. ¿Qué pasa? Xa está feito. ¿A qué Xa le diste?
Nada, diches se te das unha vez, xa está. É que o xogo non permite máis unha vez, Joder, Un intento, ten que ser un intento. ¿Ves? Está por ahí. Caso do Mar, Centro da Saúde. ¿Ves? Está Marcamos aquí. Avenida Primo de Yo Rivera. marqué Joder, ahí, yo tras. marqué ahí. Avenida Ejército Primo de Rivera. Isto anima moito ler isto. Aí estábamos máis ou menos, por aquí. Bueno, mira, conseguín aí máis próximo, que lancei aí un poquinho, porque o Pusquis foi a rúa que facía a perpendicular. Marcou na perpendicular. É do Curmán, non é do propio Rivera. Menos mal. Menos mal. É que creo que pensaron que é mellor facelo directamente, así, por lo menos avisan un pouco a cousa. No, hai 5 espectadores. Sendo de Coruña debe ser de Hermanos Rivera, que eran mellor, fixeron unha obra mellor. máis que os primos, os que eran vos eran os irmáns. Vale. Sumari. Imos ver, a ver quen gañou aquí esta partida. Yo segundo. Pusquis. O Pusquis conseguiu 20.322 puntos. Como se nota que é do Deportivo. E despois quedei eu con 16.664, despois Gio con 12.646 e Wondi Cherry con 5.333. Quedé tercero. Quedaches aí. Tercero. Ahora Fall Guys. A ver, antes de que se vayan más. 5.000. Al final fixeches 5.000, Wondi. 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 Antes falando chatí, mira, Wondi. Olé por Wondi Cherry. 5.000 Wondi. Ole. Moi ben. Ahora Fall Guys, por fin. Que no puedo evitarlo. Pero, Wondi Cherry, que para xogar eso hai que montar aquí todo o setup. Bueno, que máis dá? Mañá xogamos, quizáis. Wondi Cherry. Se algún día tedes fillos, tedes unha cousa clara. Que ainda que digas que vas facer algo, mañá non vale, porque mañá antes do Celta Fall Guys, pero para un neno de 8 anos, mañá é como para un adulto dentro de 3 meses ou 4, ou un ano. E esta ansia de que non esperar, non se pode esperar. Se pone nervioso. Mira todo lo que he puesto en el chat. Pobre Wondi Cherry, chorando Wondi Cherry, porque o pobre non pode xogar a Fall Guys. Bueno, imos ir con o último mapa. Vale, o último mapa. E acabamos con este. Ainda que non se san un poquinho antes das 6:30. Xogamos o último mapa. Se queredes pedir algún, pechamos o directo con o mapa, que xa foron varios, estivo ben a cousa. Todo lo que... Pode ser un mapa dos meus ou un mapa que alguén propoña, un mapa destes así especiais, ou senón un mapa dos meus raros. Se queredes propoño un eu, ou senón vos. O Wondi Cherry teño posto agora mesmo Ignore Wondi Cherry. Que es Ignore? Que es Ignore? Ignore Wondi Cherry. Casi está un dos teus, un dos meus, vale. Un calquera dos meus. Imos ver, a ver, cal podemos poñer. Algún por aquí... Se queres podemos damos o Celta. Se que estamos aquí dos celtistas, non sei se Gio é moi celtista, creo que non. Podemos probar o de campos de fútbol onde xogou o Celta. Non onde ou xoguei no Celta, senón aquí xogou o Celta. Malo será que non se repitan os do outro día. E pechamos un pouco co Celta. Onde está o de aquí xogou o Celta? Porque teño xa tantos que xa me fai falta organizalos. Vou ter que organizalos de outro xeito. Algún didáctico, mellor, vale, algún didáctico. Vale, vamos por algún didáctico. Teño algún que nunca xogamos. Podemos probar, certo. Podemos probar algún que nunca xogamos, por exemplo, o das bibliotecas, librerías, bibliotecas de todo o mundo. Mundo dos libros. Damos ya este. Antes puedes ver
ver el chat un momento. Mundo dos libros. Agora, mira. Antes puedes ver mi Sí, chat. sí, agora mesmo. No, el mío. Sí, te veo de todos, non? Es que es peligrosísimo. No, El mundo dos libros, bibliotecas, librerías, monumentos de libros, bueno, todo o que ten que ver co mundo do libro. Mira, antes A ver, era vamos a como facerlle unos- ese xiro. Hai máis pistas porque como a maior parte deles son exteriores, ainda que tamén hai interiores. Polo entorno a ver se podemos, a ver que sitio é. Pode ser unha biblioteca, probablemente. Temos aquí letreiro. Pero bueno, non sei, pon aí Brodariche, parece que pon. Que máis temos? Isto parece o Concello de Vigo. Prava, ostras, o dibuixo é bastante motivador, estos memes motivadores. Prava Pedrera, non sei que algo. Prava Pedrera. Me avisas cuando folgáis. Vale, sí, sí, te aviso. Sí, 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 pero a lo mejor con... sí, sí, aviso, agora aviso. Pero como no avises... Como non avise... Ah, Sales muy bien desde el otro chat, en el mío que va más lento. isto é o maltrato ao streamer. Trae, que isto que tes aquí. ¿Qué? Vedes aquí tipo de cousas. Espada De romanos. romana, auténtica, atopada, onde atopamos esta espada romana? En partifiesta, en una En tienda. partifiesta non, home. O sea, quitaches toda a emoción. Eu iba a dicir atopalas ali en Ourense, xuntas Burgas. Ah. Ay, ¿qué? Partifiesta, digo. Era una tienda partifiesta. Ahora, rapidito. Moi ben. Venga, empezar ya con la partida. Cambia o conto. Cambia o Ja, ja, conto. ja. Cambia moito o conto. Puskis, aí marcaches, bueno, país adiviñou o país, Puskis. Tamén ten moito mérito, eu Respuesta. non sei onde está isto. Bueno, hai unha Skoda aquí, non sei se iso pode... Un concesionario de Skoda. As matrículas, algunhas vese algo, Matrícula UR Ah, de Ourense. Vale. Non sei, Partifiesta non sei, non en sei. latín significa na casa do emperador. Claro, Es que lo han puesto ahí. sí. Lo estaba leyendo. Deja de poner máquina de voto. Vale, Pecho, creo que... Non sei se vou adivinar o país. Ah, e Dio tamén estaba iso. Vale, Dio tamén estaba xogando, certo. Olvidaba, pensei que non estaba das agora. Vale, Pecho, entón, agora sí. Moi ben. Bradariche, non sei que. O Bradariche non xogaba no Celta, Bradariche. Si era o do Celta... Pode ser aquí, pero... Non, era... Ah, era Croacia, sí. Croacia. Mira, o de Bradariche ao final axudounos, Pero era en Split. Split. Debe ser a biblioteca de Split, non? A verdade é que era unha biblioteca tamén chamativa pola arquitectura. Espera, E se fixemos xusto a mesma puntuación, que curioso, y el mismo. E que quedamos xusto Zagreb e Pula a xusto a mesma distancia, equidistancia total, A mí no me dejaste. increíble, A mí no me dejaste poner. Pero ti estabas xogando con Cherry. Sí. Pois pensei que dices que marchabas. Pois aí adiós, adiós. Está no chat posto aí, hai probas. Adiós, pon aí. No, adiós. Decíamos ayer. Segundo, mira que libraría tan curiosa, non? Libraría que teñen... Aí ven o nome da libraría, Bart's Books. A librería de Bart. Librería de Bart. Buah, 0,0 punto. 8.888. ¿Qué? Eso tamén ten mérito de facer así tan exacto. Ese es el Mira, é mérito. unha librería curiosa que ten
Terraza, e así te poden roubar os libros. Ostras, é verdade, non pensamos nisto, Non pensamos nisto. Te poden roubar os libros. Coches, dirección, por onde circulan, Livingston Memorial Hospice, non sei que. Vamos darlle a volta por este lado que non miramos aínda. Stop all way. Stop all way. Por aquí o que temos unha librería e que curioso que por dentro parece como que está aberta, non? Digamos que é como un patio interior. É unha librería que marquei, puse no mapa porque pareceme unha librería curiosa, cando menos. Moi ben, hola, down potion to, non sei se galego ou de outros sitios. Se queredes marcar aí en que libraría estamos. País parece que é fácil de marcar, non? Parece. Tío acertou o país e quedou a 176 km e o país que pensamos ten tamén bastante mérito. Down Potion marcou tamén, quedou un poquinho máis lonxe, 8500. Pero ben, bo intento. E o Puskis está aí observando. Mira, o Puskis acertou o país, pero quedou a 4000 kilómetros. Eso tamén axuda, o último sempre axuda. Menudo triple. Vale, imos ver onde pode ser. Parece claro que debe ser Estados Unidos, United States. Eu non sei, non me acordo moito do sitio, pero soame que debe ser por aquí, por a zona de California, pero teme aspecto de California. Vou marcar por aquí. E era California en Santa Bárbara, bueno, Santa Bárbara non, cerca, Ohio. Bart's Books, aquí, en California. A librería dos libros de Bart. Librería curiosa, chamativa, nesta parte de California, noroeste de Los Ángeles. Moi ben. Xa levamos dúas localizacións, imos coa terceira, está a interior, a biblioteca destas grandes bibliotecas que a veces hai por algúns sitios. A ver que pon aquí. Stilte auf, silence please. Aquí temos, a parte dos visitantes, unha colección de moedas. Dios mío, Checks, Halkers, aquí algo ves, Cloth, Snyders, Drugs, non sei que. Bueno, non se aprecia moito. Pon algo aquí. Utrecht, pon Utrecht aquí. Pero non sei se eso será unha pista de algo. Aquí parece que pon Dordrecht. Parece que pon Utrecht e Dordrecht. Que máis temos? Temos letreiro, pero a calidade da foto non permite ver nada disto. Tampouco apreciamos moito. Aquí, 1879, letras que non se entenden ben. E non sei se hai unha pista máis que queredes que vos ensine. boa. A verdade que a biblioteca Bien, se emociona. é bonita, Parece como unha igrexa, non? Unha igrexa ten aspecto como de igrexa. Boas. Moi boas, Farón, que tal? Farún. Que tal, Farón? Estamos aquí no último mapa. Sí, E o mapa que estamos facendo agora é un mapa de lugares que teñen que ver cos libros. Bibliotecas, librarías, monumentos. Ainda estás traballando. Estás aí a traballar ainda rematando. Moi ben, Farón. Sí, fixen este mapa, xa o tiña feito de fai bastante tempo. Down Potion aí acertou o sitio. Fenomenal. Y yo más. Great try. Yo voy a conseguir 5000. Gondicherry marcou. Yo voy a conseguir. Puskis tamén marcou o país. Adiviñastes o país, Moi ben, pois pecho e probo eu. Y Sergei. Probo aí.
Tamén vou ir aos Países Baixos. Se pon Utrecht, vou ir a Utrecht porque pon algo así de Utrecht, pero tampouco me acordo moito. A mellor vou marcar aquí Dunkerque. Era en Ámsterdam. Sí que eran os Países Baixos, pero en Ámsterdam. Bueno, sí, claro, porque é o Rijksmuseum, a biblioteca que está no Rijksmuseum, que é o museo quizás o máis importante do país. Library, Science Room, bueno, aquí teñen, aparte do museo, pois esa Welcome to the Netherlands. Are you Dutch? Oh, moi ben, coincidiu, exacto, mira. Entra alguén dos Países Baixos e toca unha dos Países Baixos. Fantastic, great. Ámsterdam. Que curioso, moi ben. Eu teño estado ali nos Países Baixos, coñezo bastante do país. Teño estado casi en todas as partes. Non me sale algo. Imos coa seguinte localización, a ver se tamén é in the Netherlands. Cuarta localización deste mapa. A ver onde estamos, non? Aquí hai unha escultura e na escultura hai unha placa que nos vai axudar a identificar. E na placa podedes apreciar todos ben que pon Jorge Luis Borges, non? Jorge Luis Borges. Jorge Luis Borges, imos ver o entorno. Una señora, hola. Buenas tardes. Alguén aí mirando. Bueno, a escultura está como embalada, non? Está pechada así todo alrededor. Deberías mirar. É unha fotosfera, non é de Google, unha fotosfera. Hai unha luz aí. Bueno, está claro que ten que ser algo este edificio, lógicamente tamén ten que ter que ver algo con Borges, non? A pista está aí. You later. Eu flipei con un pobo que se chama Inquisition. Eu a verdade que do que máis me gustou, máis lembranza levo é de Delft, que é a cidade de onde era o pintor aquel Vermeer. E a verdade que fun realmente a Delft somente polas obras de Vermeer. É moi bonito. Bueno, e a mí máis sitios máis bonitos. Estaba en Utrecht, porque teño un amigo meu, quizás o meu mellor amigo, estaba vivindo en Utrecht. Quedeime ali na súa casa unhas cantas semanas. Vivía ali en Utrecht. 2 semanas? En Utrecht. 2 semanas? 2 semanas, sí, con Dani, que te coñeces ti. Vivía ali. Traballaba en Radio Nederland, en Hilversum. ¿Te fijaste en esa luz roja? Vivía ali. Vermeer, sí que Vermeer era un gran pintor. Grandísimo, pintaron dos máis grandes. Para Dalí era un dos seus preferidos. ¿Ves esa luz roja? Beso, sí, eso debe ser un brillo, Mondicherry, un brillo. No. A zona de Haarlem. Haarlem sí que estiven. Claro, Inquisition é na zona de Haarlem. Non é moi longe de Ámsterdam, non? Pero Inquisition sí que non me soa. Haarlem sí. Moi ben, xa marcastes. Marco eu, pecho e marcamos. Pechas e marco. Supoño, non lembro tampouco moi ben, pero bueno, por Borges, que era da Argentina, vou marcar por Buenos Aires, ou por aquí, digo eu, que será Buenos Aires. Pero Buenos Aires tan grande que non sei onde pode ser. Vamos marcar aquí, Parking do Americano, a ver se é por aquí. A ver, después tenemos que crear la partida, ¿no? Cementerio de la Recoleta, Museo de... Biblioteca Nacional Mariano Moreno, Biblioteca Nacional de Argentina. 1900. E aí está o monumento a Borges, e aquí está a Biblioteca Nacional. Así que a Biblioteca Nacional Argentina. Puskis quedou moi cerquiña, Gio tamén, é un poquinho máis lonxe, xa quedou fora do país, e Wondi tamén quedou lonxe. Ya fuera del país, Vale, yo marqué otra vez La Coruña. Inquisition, que conta aí Farón, Inquisition ten un anaco de cidade que está musualizado como se fora Holanda no ano 1900, a zona de Haarlem, Inquisition. As entrevistas de época, Santas Pense afumado do xeito tradicional, unha pasada. Bueno, conservan un pouco entón esas tradicións, eso está ben. Creo que cada vez valoramos máis cando ímos de viaxe ver cousas que sexan orixinais, porque senón a veces unha cidade e outra parécense tanto
que perde un pouco a graza. As cousas que teñen algo de ese sabor auténtico, pois tamén ten importancia. Seguinte, a última de hoxe. Última localización deste mapa, que xa vos digo, trata sobre libros, sobre bibliotecas e librerías, e a última tamén do último mapa do directo de hoxe. Aquí temos idioma, temos, boa pista, verdade, que hai por aquí. E imos botar unha ollada de arquitectura deste sitio. No te olvides de la superpartida, ¿vale? Non esquezo, porque é imposible esquecelo, Trato de esquecer, pero non son capaz de esquecelo. Ves que... Intento esquecer, pero non podo. Aquí pon stop, pero non se aprecia nada máis. Stop. Ali hai outro letreiro, pero bueno, creo que... pone stop. Mira, outra pista boa é esta. Esta pista é bastante boa, sí. Os leóns aí... Mira esas piernas ahí solas. Sí, hai unhas pernas aí solas, pero eso non sei se será moi boa pista. Bueno, deixar aquí, neste lugar. E a ver que marcades. Mima, menudas piernas suecas. Que pasada, é a Casa da Cultura. Menuda casa. Que pasada de sitios. Andantes. Espera, ¿qué ponen ahí? Están aí marcando. ¿Pero Mira, Puskis 5000, Aquí fixo 5K Puskis, Puskis coas súas gafas. Por certo, Puskis, que o tweet das gafas tivo moito éxito nesta casa, O tweet de probando novas gafas, o deseño, como era o deseño? El diseño era... Malo, pensando en devolvelas, Gustounos isto, a que sí? A mí me encantó. O manual de instruccións un poquinho gordo demais. Estaba en Twitter, eso. Claro, porque Puskis puso en Twitter, Puskis... Lo pongo. No, pero bueno. Quería verlo solo una última Despois mirámoslo outra vez. Vale. Despois mirámoslo. Ben, pechamos Puskis 5K, Dio casi tamén 5K. Sí, pero... Tamén acertou o país, onde quedou un poquinho máis longe. Sí, pero después del Twitch. Sí, despois. Después de... Aí pon Munchen, y os leóns, Munchen, y las piernas solas. Unha das últimas veces que fun estaba cheo de leóns como ese. Munique. Non sei se vou marcar, a ver se atopo por aquí. Aquí a veces non é fácil, Kunsthalle, será por aquí, Kunsthalle, algo de pon aí de Kunsthalle. Sala de arte, Era na propia Marienplatz. Ajá, na Marienplatz. Por eso Puskis marcou aquí na Marienplatz, que é o centro de Múnich, e por iso quedou máis cerca. Eu fui a Kunsthalle, Guío foi a Residence, que tamén é un sitio moi bonito. E eu fui... Algúns que marcastes, supoño que aquí... Down foi máis cara a zona de Hamburgo, de Lübeck. Hamburgo. E ti, Wandicherry, onde fuches? Wandicherry marcou a Coruña. ¿Pero en qué sitio? Que sitio da Coruña? Parque de San Diego, claro. Moi ben. Sí, aí... Bueno. Vale, eu non conto que o mapa meu. Gio quedou aquí de primeiro con 21.000 puntos, Puskis, e despois Down, pero Down Potion foi con 4 gueses tamén, bueno. E Wandicherry, pois, quedou aí a un poquinho máis de distancia. Ahora la superpartida. Pon Munchen, que calladito tiña. Pon Munchen, tiña ese dato aí agochado, non quería compartilo. ¿Qué dato? München. ¿Qué dato? O dato de que un letrero leíase que poña München, que é Múnich en alemán. E xusto son as 6:30, temos aquí 2 horiñas facendo mapas, e nada, despedimos despedir. No, aún no, la superpartida... Superpartida, podémoslo facer... Wandicherry. Como dixemos antes de empezar. É que isto da partida xa temos falado antes de empezar. Xa as 4 xa estábamos co tema da partida. E o trato era mañá facer a partida de Fall Guys. Mañá deixar o GeoGuessr e que vernes facer a partida de Fall Guys á mesma hora. Ese foi o trato con Wandicherry, pero non o trato con Wandicherry, como non o poñas por escrito, non conta.
E a veces nin siquiera por escrito. Aquí é un trato de cabaleiro, ves? Mira o que pon aí San. Se facemos un trato, chegamos a un acordo, Wendy Sheriff, chegamos a un acordo, mañá facemos Fall Guys, a mesma hora. E dixeches, sí, vale, perfecto. E, sin embargo, estiveches agora aquí 2 horas, Fall Guys, Fall Guys, Fall Guys, Fall Guys. Con espada e todo, é dicir, que claro, a espada xa nos indica que somos cabaleiros, non? Por lo menos. A espada tiñera. A ver, esa espada de... A espada está un poquinho xa gastada. Parece do Señor dos Anéis cando rompen a espada, lembras? Que pasa eso? Esta espada. Agora imos ter aquí unha loita, un duelo destes... Duelo con espada. Papi. Tamén, broma. cando din papi, Significa que voy a pedir algo. aí está a cousa. Se din papi, un parricidio, que vai ser un parricidio. Sabes que mataron ao pai e chamase parricidio? Parricidio en directo, Estamos asistindo ao parricidio. Bueno, un streamer menos para o Twitch en galego. Ben, ahora sí, despedímonos. Moitas grazas a todos por pasar por aquí. Para min é unha alegría tamén que viña xente, por suposto. Pasamos aquí un tempo entretido. Un streamer menos tampouco importa moito. Que son streamer? A repercusión, despois a noticia despois virán os eloxios. Aquele gran streamer que había, non? Que gran streamer era aquel Madialeo, era un bo rapaz, pero mentras esteamos vivos, non. Un placer San, un placer Tío, un placer Farún, que vos vaya moi ben, un placer Pusquis, e vémonos na seguinte. Que vos vaya moi ben a todos e a todas. Un saúdo moi grande. Podes despedir, podes saudar. Adiós. Uf, que ánimo.